canteiros, como levamos aquí repito varias veces, acaban por chegar a Ourense e tamén da man dos tipógrafos, que tamén naquele momento se movían. En Ourense, concretamente, os inicios un pouco do movimento obreiro se remontan a 1885 coa creación da Federación Local da Primeira Internacional en Ourense, que realmente estaba un pouco da man de outra asociación, que era a Asociación de Libre Pensadores, onde, digamos, un pequeno grupo de persoas estudiaban textos relacionados coa nova ideoloxía que estaba aprendendo nas masas, da man de tipógrafos, fundamentalmente, realmente non tiña unha gran implantación no entorno da cidade, entre a clase traballadora. Si é certo que comezan a editar unha cabeceira, que é o Cuarto Estado, e se empezan a divulgar entre a clase traballadora, e pouco a pouco van atraendo un pouco hacia eles a esta masa tan importante, e que será o xermolo porque despois de feito, casi prácticamente haberá, quería dicir, os protagonistas un pouco neste caso, si serían Antonio Díaz, tipógrafo oriundo de Coruña, que acaba en Ourense, posiblemente, sufría persecucións de alguma forma por a súa ideoloxía en terras coruñesas, creo que Carlos Pereira estaba moi interesado en investigar sobre a súa figura, que levaba moito tempo perseguindo, e tamén os irmáns Antonio e Pablo Cadavid en Ourense. De todas maneiras, como digo, haberá que esperar prácticamente 10 anos ata que isto se materialice en algo. En torno ao ano 1895 empeza a haber problemas con algunos empresarios. En xuño, no mes de xuño, nas obras do Instituto Provincial do actual Hotel Pedrallo, que todos o mellor podedes coñecer, ou en esa maneira de vos, hai unha folga, despídese a un compañeiro polo mero feito, e además chamou moita atención a incidencia que se dicía antes, por chegar varios minutos despois do amencer, porque, como dicía, non hai horarios para traballar, traballas de sol a sol, dende que nació o sol ata que se puño o sol. A chegada uns minutos tarde supuxo o despedimento deste compañeiro. Lóxicamente, os traballadores intentaron que fora readmitido, fixeron varios pagos e, de feito, así o conseguiron. O cal viron que, efectivamente, posiblemente a unión de as conciencias, o compromiso de todos, podían lograrse pequenas conquistas. Xa aí xa empezaron a pensar que o mellor se podían facer reivindicacións en torno aos horarios laborais. Decíamos que había 14 horas de xornada laboral, imaginados en inverno aquí en Galicia, prácticamente era todo o día, con un soldo de miseria que non lle daba para dar de comer aos seus fillos nin as súas familias. A xente como que empezou a pensar, empezou a haber un mínimo cambio de cultivo. Pouco tempo despois, volve a haber outra forma, cuestión de meses, nada máis. Tamén se está construindo o almacén, que é o actual edificio Simeón, onde está o Centro Cultural da Diputación, e, novamente, os traballadores piden xa reducción de xornada e aumento de salarios. Tiñan unha gran masa de traballadores, estiveron en folga por 3 meses, sobrevivían gracias a que, como decimos, tiñan as galiñas, o cuello, tiñan a horta, e con aportacións incluso de parte de algúns veciños e de outras sociedades de outras partes de España, e durante os meses lograron subsistir. Non acabaron, en principio, os seus obxectivos, pero, sí viron que ese é o camiño polo cal había que transitar. Sí que lograron reducir, polo menos parcialmente, a súa xornada, en 2 horas, 12 horas, un xazo para aquel momento o que tiñan que facer. Isto provocou que xa nese mesmo ano 1895 se den as circunstancias adecuadas para que se cree o Centro de Sociedades Obreiras como tal, que se organicen xa certos gremios profesionais, fundamentalmente os canteiros, os traballadores da construcción, ebanistas e madeireiros, e carpinteiros, tamén xastres e zapateiros. En torno a eles se vai a crear o Centro de Sociedades Obreiras, que cambiará de nome por varias veces, pero que en esencia era a mesma institución. Se reunían inicialmente no Casco Vello, na zona do Cine do Cabaleiro, actualmente,